Hola Chollas, moi bons días. Que tal, bo día, Miguel? Bueno, partido de volta entre Estradense e Noia. Na ida, que xa vimos aquí nesta canle, empate a un gol. Agora na volta o Estradense tería vantaxe de campo no caso dunha hipotética prórroga. Unha vantaxe importante nesta eliminatoria, non? Sí, en caso de empate, en caso de chegar a prórroga, pois o Estradense tería esa vantaxe, pero dame a sensación que vai ser unha segunda parte da eliminatoria moi movida e, bueno, o millor con goles, pero me dá a sensación que non se vai chegar 0-0 ou cosas así, non? Creo que vai ser un bo espectáculo con un equipo que defende moi ben como é o Noia, un equipo que expón moito como é o Estradense. Seguro que imos ver unha segunda parte da eliminatoria moi entretida e ademais, pois, como se pode ver a través das imaxes, pois cheo de xente, un ambiente espectacular, como ben dicías, de outra categoría. Bueno, pois imos coñecer os 11 iniciais dos dous equipos que se enfrontan a partir, como digo, do mediodía. Comezamos co equipo local, Club Deportivo Estradense, de Manuti e de Javicho. Estamos a ver as alineacións sobre esas imaxes da chegada que foron realmente espectaculares. Na portería vai xogar Coque co número 1, co 2 Ángel Landeira, co 3 Óscar López, co 4 Ander Bellido, 6 Raúl Constella, co 7 Pablo Porrúa, 14 Elías, 17 Praga Marra, 18 Miguel Fernández, 19 Brais Vidal e 22 Valentín Jaichenko. Así chegaba o equipo local, recibido polos seus xareiros nun ambiente increíble e desde logo nunca visto nesta categoría. Pola súa parte, o Club de Fútbol Noia, que tamén está aquí acompañado de moitísimos afeccionados, vai xogar na portería con número 1 Chema Leobalde, con número 2 Paco, número 6 Mario, número 8 para Rivas, 10 para Axel, 11 Hugo, número 15 Xavi, número 18 Aldán, co 21 xoga Rubi Casas, co 22 Losada e con número 23 Facu Moreira. O Club de Fútbol Noia, adestrado por Iván Carril. Chollas, os dous equipos, vemos a chegada do Noia recibido polos seus afeccionados. Un único cambio na portería do Estradense, habitual, rotacións nos porteiros, entra Coque en lugar de Israel, e por parte do Noia, pois simplemente Marcos Piñeiro Pi, que lle deixa o seu sitio a Rivas, que poboará un pouco máis ese centro do campo, non? Sí, parece que van por aí os tiros, non? Perde o Noia un xogador na primeira liña ofensiva para como comentamos, poboar ese medio do campo, pois con Mario, con Axel, con Rivas, con Aldán. Veremos cal é o que ocupa unha posición máis avanzada deses 4 xogadores. Eu creo que nin Mario nin Rivas van ser, entón, bueno, Aldán ou Axel poden ser os que acompañen un poquinho máis a Hugo Losada, e seguro que, bueno, pois que ten unha razón a nivel táctico polo campo, polas dimensións do campo, polo tipo de terreo de xogo e por como xoga o Estradense. E, bueno, que dicías, ao final empataron e poucos trocos, non? Un, como dicías, que soe facer moito Manuti na portería, e outro que veremos pues, nese medio do campo por parte de Iván Carril. Bueno, empataron, buscamos o desempate, porque estes dous equipos xa xogaron 3 veces esta temporada e os 3 partidos previos acabaron con empate. Na novena xornada, neste mesmo escenario, hubo empate a 0, e na xornada 26 empate a 2 goles en Noia. Marcaran daquela Losada e Gamarra, e despois Losada e Axel, perdón, pero Noia e igualar a Gamarra con 2 penaltis. E a semana pasada, pois xa lembrará a todo o mundo ese empate a 1 gol cun saque de córner de Facu Moreira. Finalmente o colexiado deu o gol en propia porta a Elías no intento de despexe, e despois empataba Pablo Porrúa na segunda metade. Ese é o resultado válido hoxe, o do partido de ida de hai unha semana no Julio Mato de Noia. Agora buscamos a ese primeiro clasificado para a final galega do cadro autonómico de ascenso a segunda federación.
Están xa os 22 protagonistas sobre o campo. Os exerce como capitán Rivas, o home que entra no 11 titular en sustitución de Pi, do dianteiro que foi titular no primeiro encontro. Sí, un xogador ademais con, bueno, pues veterano, seguro que xa estivo en nestas lides de partidos de moita tensión e de saber xestionar a nivel emocional e xogar cos ritmos do partido. Bueno, aí seguro que Rivas desenvolvese ben e sabe como xestionar ou como axudar a seus compañeros máis novos a xestionar este tipo de situacións. Tamén troco de capitán o equipo local, por suposto, o porteiro Coque, que porta o brazal no partido de hoxe. Xa está todo previsto, xa está todo listo para que comece o encontro. Vai mover a pelota Gamarra desde o centro do campo. Iso significa que vai sacar na primeira parte o Club Deportivo Estradense. Mira o colexado Fernández Blanco, seu reloxo. Atención, o tiro directo, saque de centro e primeiro lanzamento directamente a portería que intentou Miguel Fernández. Pois xa intentando sorprender desde o principio Estradense. Sí, sorprendendo hasta coa aliñación, ¿no? Que ao final Facu parece que está na dereita, Aldán está, digamos, nunha especie de falso 9, e Losado temos pola esquerda. Si vemos que na fase defensiva volve a esa liña de 5 que tiña, pero en fase ofensiva veíamos como, pues eso, con ese troco de sistema, con unha liña de 4, veremos como se desenvolve o Estradense, que seguro que non contaba con esta alineación ou este sistema, como creo que ningún de nós. Pues mova a pelota xa o Noia desde atrás, buscando arriba Hugo Losada, que quería controlar, pero estaba en posición de fora de xogo. Primeira interrupción do xogo. E aí vemos a Rivas que vai alternar ese medio de campo, ou esa posición de medio centro coa posición de central en esta liña de 5. Facu estaba de extremo ou de carrilero esquerdo na primeira parte, na primeira eliminatoria. Agora vemos na banda dereita, Hugo de central esquerdo, ahora de carrilero esquerdo. Bueno, moitos trocos que fai Iván Carril para este partido. Sí, polo momento sorprendendo desde a táctica o Noia, movendo a pelota por medio de Rivas. Quería deixar cara atrás Facu aí, equivocouse na entrega a Paco, recupera Estradense. Cuidado que hai un xogador tendido no céspede, é Raúl Martiñán. Sí, Rivas. Houve aí un golpe no centro do campo e vai ser falta pronto Estradense. Estalle recriminando aí Raúl ese golpe. E o árbitro, malia que tiña posesión Estradense, decidiu parar o xogo para indicar a infracción. Prácticamente todos os futbolistas por diante da pelota, esa liña moi adiantada por parte do Noia. E o envío que vai cara ao semicírculo, moi pasado, controla co peito Jaichenko. Houve infracción aí, parece que controlou coa man Jaichenko. Sí, levantou a bandeira ao asistente, pero sí, o colexiado indicou como man, daba, ¿no?, a sensación, sí, de que pitaba a man. Sí. Moi arriscada, pero ben traballada, ¿no? A liña do Noia tan adiantada, con moito espacio a espalda deles. Bueno, ten que medir aí, sobre todo o timing entre o lanzador e os que se incorporan para o remate, o Estradense, para non caer en fora de xogo. Envío longo, buscaba a Facu Moreira, a pelota cara a esquerda, intenta controlar a Hugo García. Movías aí e a pelota que vai en profundidade para Aldán, pegado na esquerda, busca o envío cara dentro da área, o pase atrás de Facu, buscaba Axel, finalmente chega a pelota aí a Mario, cara a esquerda, outra vez Aldán, pero Aldán estaba lixeiramente adiantado, fora de xogo. Vemos as defensas polo momento achicando bastante. Sí, no, porque ademais dame a sensación de que sorprendeu o Noia, non? Coa súa estrutura e como desestruturase organizadamente. Víamos a Facu que estaba aquí na parte esquerda, Aldán, como dicíamos, unha especie de falso 9, bueno, que co percorrido que ten, a facilidade para romper os espazos. Bueno, de momento dame a sensación que non axustou o Estradense todos esos movimentos que fixo na pizarra Iván antes de sair. Bueno, saque de banda a prol do Noia, que fai aí Hugo García.
A pelota controlando de costas Hugo Losada que quere marchar dentro da área. Atención, que quería buscar a posición para centrar, e o que consigue, e o primeiro córner a prol do seu equipo, cedido por Landeira. Aí ser córner a prol do Noia, que se está facendo un chisco dono da posesión máis que nada territorial. Estáse xogando máis no campo do Estradense. Ahora con calma, preparando ese lanzamento, suben os xogadores altos do Noia. O primeiro pao, seguro que falaron del. Conseguimos ver ese saque, o saque raso, o toque atrás, atención, o remate directo de Hugo, rexeitou na defensa, e cuidado que intenta sair agora o Estradense, era Jaichenko. A pelota de Porrúa que a deixa atrás de cara. Outra vez para Jaichenko, cuidado que un 3 para 1. Chegan xa homes na axuda. Atención a pelota para Gamarra, Gamarra dentro da área, remata Gamarra, fora. Primeira ocasión clara pro Estradense nesa contra, moi ben levada. Na pelota caiu o dianteiro centro, que rematou excesivamente cruzado. Puido chegar o primeiro. Sí, tiña aí a Elías ao lado, pero dame a sensación que, como se suele decir, tiña o botón apretado e xa só veu portería. Pero bueno, era Hugo. Moita rapidez, non? Na transición o Estradense, dous equipos que, bueno, como en xeral a maioría dos equipos, cando teñen espazos para correr son perigosísimos, pero estes, sobre todo polos xogadores que teñen na parte de arriba, tanto Jaichenko como Porrúa e incluso Gamarra, son moi bons nas transicións. Sacando a pelota desde atrás, movía Rivas cara a esquerda con Xavi, buscando na banda Hugo. Pelota arriba, Hugo Losada quería controlar aí, e a pelota que favorece o Estradense, saque de banda. Recupera posesión o equipo local. Xavi sou por medio do seu goleador Gamarra. Saque polo medio Porrúa, sen mirar, quería cambiar o xogo, pero aí non se entendeu con Jaichenko. A pelota vai marchar directamente a saque de porta. E vai sacar a pelota xogada outra vez o Noia. Sí, aí vemos nos reinicios como Facu e Losada colócanse como dianteiros, descólgase Aldán e vemos esa liña de 3 más porteiro 4 para os reinicios junto a Chema. A ver se é capaz de fraccionalo, que é o que busca. Agora moveu Longo, a pelota de cabeza de Elías, que marcha a saque de banda. Mantén a posesión o Noia. Jugando Hugo desde a banda con Aldán. Agora chega Porrúa para quitarle a pelota. Porrúa que quere avanzar por aí, recibe aí un golpe de Axel moi pegado na banda. Vai ser falta a prol do Estradense. Ese roubo de balón, bueno, o Estradense xa vemos que cada vez que rouba, sí, con moita velocidade e intentando pois que non lle dé tempo o Noia a colocarse, ¿no? Sí, porque o Noia estruturado é un equipo que defende moi ben, ademais, bueno, poupa moita xente. Pelota de Miguel para Jaichenko, Jaichenko que buscaba aí as costas para buscar o centro, que ben chegou aí Hugo Losada para axudar na defensa a recuperar o balón, pero volve a poder do Estradense. Porrúa atrás con Elías, outra falta aí sobre Porrúa. Deixanse os xogadores locais, o árbitro non indicou a falta, Porrúa que queda mancado no céspede. O lanzamento vai directamente fora. E o árbitro que non se interesa polo futbolista mancado, que dá simplemente o saque de banda a prol do Noia. Agora sí vai ver que Porrúa quedou mancado aí no nocello. Pois non se levanta o futbolista. No. A ver se non ten nada importante. Entrada aí, chegou tarde, sí, Aldán. Bueno, pues eso é decir, deixoulle aí un recadiño, pero bueno, seguro que o Noia vai estar moi pendente de Porrúa, ¿no? Porque ao final é un xogador que está a ser determinante durante a temporada e xa vimos no partido de ida, non? Como xa non só polo gol, senón pola participación súa que xerou moito. Foi de menos a máis Porrúa, sí, nese partido de ida. Na primeira metade non apareceu moito, pero na segunda sí, pola banda dereita, como está a xogar agora mesmo, incomodou moitísimo e acabou pois conseguindo ese gol no treito final.
moi valioso pro Estradense nesta eliminatoria. Sí, que lémbrate do ritmo, ¿no? que imprimiu o Noia nesa na primeira metade, que foi casi que afoou todo o que tentaba facer o Estradense. Movendo a pelota atrás, equipo pontevedrés, Coque quen xoga a dereita con Ander. E esa pelota Ander, volve a seu porteiro, Landeira. Non se parece que o plan de partido non pasa tanto por Óscar, ese home que leva a pelota agora mesmo, que busca en profundidade a Valentín Jaichenko, incorpórase Jaichenko, que gaña as costas a Paco, Jaichenko por abaixo, Gamarra non chegou porque estaba Xavi aí moi atento para despexar a pelota. Pois, Miguel, a chegada con perigo do Estradense. Si falábamos na primeira eliminatoria, no primeiro partido, que ao mellor tiña que aproveitar un pouco os espazos o Estradense, pois parece que puso caramelo a Noia para que viñera a apretar en campo xa propio, e despois balón ao espazo con Jaichenko, que como todos sabemos é rapidísimo. Bueno, pode ser unha das vías de acceso que utilizou o Estradense, atraer para xogar a espalda. Bueno, pues ahí está esa acción de estrategia do Estradense. A pelota centrada de Porrú aberta, o remate arriba de Landeira, marcha por riba do traveseiro. Unha nova chegada aí do Estradense e a cabezada aí no córner. Tamén impoñéndose no xogo a balón parado. Noia que vai volver xogar en curto. Aí está Rivas. Saca pelota buscando na dereita Paco. Paco jugando de costas, devolve a pelota Paco, atopou o espazo aí para pasarlle, Paco que recibe a falta, vai ser cartón amarelo. Cartón amarelo para Landeira. Primeiro do partido. Moi ben Noia, empezou o partido Noia con moita personalidade, nun campo que non ten nada que ver co seu campo, polas dimensións, polo tipo de terreno de xogo. Que che ia comentar que, claro, hai que ter moi en conta o cambio de escenario do partido de ida, o campo do Noia, a este campo da Estrada, de herba artificial, que iso ante todo quizáis o cambio máis grande, e tamén de dimensións, non? Sí. Pero vemos que non lle afectou moito, non? Creo que está moi ben plantado Noia, con personalidade, digo, que ten moi traballadas esas fases de inicio, pois sobre todo cargando, como vemos, cando non ten saída sobre Hugo Losada, pero si poden, saen combinando e facendo ben, E agora presionando arriba o Noia, forza ese erro de Coque na entrega, buscando a Elías, a pelota saque de banda. Xoga Hugo García, cara adentro con Hugo. Ese Axel o que atopa a pelota, Facu Moreira que asiste a Hugo Losada, pero estaba en posición de fora de xogo. Parece que era o propio Facu que invalidaba esa acción antes dese último pase. Pero mira onde estaba Facu, en teoría digamos que un extremo que convértese en dianteiro, porque Aldán descólgase desa posición de falso 9, moi asimétrico, moi ben desorganizado, para entendernos o Noia, está a custarlle moito ao Estradense pois establecer ben como defender esa mobilidade, esa variabilidade que ten o Noia. Envío longo, buscando directamente a Jaichenko, pero checou o despexe, o Camario no medio, Paco que busca a pelota, acaba caendo, pero non hai falta, hai saque de banda pro do Estradense. Vai mover xa, deixa xa Jaichenko para Óscar. Saque de Óscar buscando o seu socio de banda, este de cara xogando atrás, Miguel Fernández. Ander pisa pelota, outra vez con Miguel, pelota na esquerda para Óscar. Óscar agora sí, animándose en campo rival, ten que conducir cara atrás, el xoga de cara para Ander. A pelota no medio para Brais Vidal. Moi ben, bravo. Xoga con Raúl. Atención a pelota cara a esquerda con Jaichenko. Jaichenko que encara a Paco. Jaichenko quería marchar. Este duelo que vimos no partido de ida que se está a repetir hoxe. Por o momento Jaichenko moito máis enchufado, e xa tivo varias entradas perigosas pola banda.
Sí, o que pasa que Jaichenko cando ten máis espazo e cando é máis perigoso, ¿no? Cando ten espazo para correr, para aproveitar a súa velocidade, digamos que en ataque máis estático en situación de un contra un, ademais que Paco é un defensa complicado nesas accións, está a costar máis, pero bueno, moito duelo vai haber e moi interesante aí na banda dereita do Noia. Pelexaba o Golosada pola pelota, finalmente chegou Elías para entregarlla de cara ao porteiro. Outra vez Coque con Ander. Non hai presa agora por parte de ningún dos dous equipos. A eliminatoria, lembremos, está empatada. Pero tería vantaxe o Estradense se houvese prórroga. Atención a esa complicación aí de Brais Vidal. Acabou protexendo o balón. Impactou quizáis na faciana de Facu Moreira, pero o colexiado non indicou nada. Agora chegou o roubo de Mario. Tocaba aí polo medio Caraldán, pero a pelota con vantaxe para Coque. Volve a xogar Óscar. Cruza divisoria. Jaichenko vai a recibir, perseguido por Paco. Recupera Mario Constenla. Axel xoga con Paco. O veterano lateral que xoga en profundidade para Facu Moreira. Atención a Facu Moreira que pode chegar a sae moi atento Coque e despexa a pelota, saque de banda. Moi ben, o Noia. Creo que está a crear superioridades partindo o balón de fora por esa superioridade que ten coa liña de 5 e despois os espacios interiores utilizándoos moi ben tanto Facu como Aldán, movéndose moi ben Mario. Bueno, está de momento creo que máis o partido cara a Noia que cara a Estradense. Acá Paco buscaba Aldán, quería centrar directamente aí a reviravolta, moi complicado. A pelota marcha, saque de portería. Vai mover o Estradense tamén en curto. Poucos pelotazos polo momento e os que hai levan moi mala intención. A pelota esquerda non vai poder chegar aí a buscar o control Ander. Pelota saque de banda. Recuperou o Noia froito desa presión adiantada. Vai mover Hugo García. Metense os seus compañeiros na área. O Macarreiro lateral. Buscaba directamente a Hugo Losada, o despexe, tocou Mario coa cabeza. O rexeitamento que marcha a córner. Novo córner pro Noia. Aí vai preparándose a Aldán, que xa está indicando a xogada aos seus compañeiros, mentres se dirixe ao Curruncho. Ver esa acción e vai lanzar Aldán. Pelota longo, segundo pau, vantaxe para a defensa, o despexe por Rúa de costas, xoga longo, volve caer por Rúa e indica falta ao colexiado. Nesa saída de balón piden cartón aí os futbolistas do Estradense. Non vai haber nunha acción punitiva máis. Rúa que se laia aí porque xa recibiu unhas cuantas. Sí. Aí por detrás chega Hugo García tarde. Sí, eu creo que van por aí os tiros, non? Que está a dicir que está a recibir moitas, pero ademais algunhas delas sen balón e dirá, bueno, que vale xa. Brais Vidal despraza longo para Elías, Elías que recibe abaixo, Elías Gamarra non chega ao remate. Que xogada en apenas 2 toques. Buscou Brais Vidal o pase medido para Elías. E Elías que pasa abaixo porque sabe que aparece Gamarra aí para gañar a posición, pero Gamarra non chegou por nada a ese remate dende o punto de penalti. Dá unha sensación que puso o pé demasiado paralelo á liña de fondo e pasoulle por diante, pero unha precisión moi alta en todos os envíos do Estradense, salvo o único, ¿no? Que era mellor, era só poñer o pé en dirección portería, eu creo, pola forza que tiña o centro. Bueno, unha mágoa para o Estradense porque tivo unha ocasión clarísima de gol. Bueno, pois vemos, como estamos comentando dende que comezou o partido, un bo Noia facendo moi bo partido, pero un Estradense cun perigo brutal cada vez que recupera. O Estradense foi o segundo mellor local do grupo galego da terceira división con 33 puntos dos 60 que sumou en total acadados neste campo.
Aí está esa pelota de Gamarra, agora pegado na esquerda, centro que ia cara por Rúa, dentro da área pequena, moi pechado. Taxe para Chema, se fai co balón. Pelota para Hugo. Hugo García que manobra aí pegado na banda, busca a Aldán, Aldán que se ofrece. Incansable o futbolista do Noia, cae Aldán, non hai falta, recupera o centro de Miguel Fernández que ia buscando a Gamarra dentro da área. Cae Gamarra, non hai nada, indica o colexado. Bueno, vemos que Rubén sigue coa súa contundencia defensiva. É un xogador moi xove, pero que sabe, vimos no primeiro partido como aí vimos como se frea contra él para que non poida rematar e, bueno, como se suele decir, arranca con todo, porque ata arriba caeu. Gañou ya aí a posición o dianteiro do Estradense, non tivo opción de remate, xa se levantou, xa se recupera. E a pelota que a move outra vez Rivas, buscando a Hugo García na banda, pero chegou Elías para estorbar, saque de banda pro do Estradense. E vai mover outra vez Elías, Miguel Fernández. Elías atrás con Ander, este que xoga co seu porteiro porque Hugo Losada chega aí para estorbarlle a todo o mundo. Brais Vidal de costas, Brais Vidal que saca moi ben a pelota para Óscar. A situación era complicada, sí. Moveu xa Óscar para Jaichenko, cruza divisoria Jaichenko, encara a Rubi, a pelota esquerda para Óscar López, centra Óscar, o toque no primeiro pau de Rivas, e a pelota para Elías que quere armar a perna. Xoga na dereita para Porrúa, cuidado con Porrúa que pode rachar para o medio. Porrúa que remata o primeiro pau, a pelota fora. Xogada marca da casa de Porrúa. Sí, pero xa comentábamos no primeiro partido, sorpréndeme moito como infravaloran os defensores o simple feito de orientar ao xogador para a súa perna mala. Vemos como aí asusta moi ben as distancias Hugo contra un zurdo pechado como é Porrúa. Agora Hugo outra vez, presionado aí por Elías. Mira como están cambiando de posición Hugo con Aldán. Bueno, moi interesante o partido a nivel táctico. Pelota longa, busca Hugo Losada. Pero se utiliza aí o corpo para intentar chegar antes, pero equivócase na entrega. Favorecelle ese toque a Landeira que xogou con Jaichenko. Jaichenko de costas. Ten que recuar, presionado por Rubi Casas que comete falta. Outra falta e outra protesta aí do bando local que pide cartón. E outro despexe de Rubi Casas, a pelota fora de banda. Moi solvente, moi solvente Rubi, moi complicado de levar, un xogador agresivo, bueno, moi ben a nivel defensivo, sobre todo de aspectos de concentración e de contundencia, que creo que neste campo, en este contexto, vai ser moi importante. Bueno, hai que ter en conta un dato que me chamou a atención e é que o Noia foi o equipo con máis expulsados da temporada regular con 7 cartóns vermellos e o Estradense sumou 6, son dous equipos da parte alta, o cual pois indica en certa medida tamén pois que son equipos que utilizan o físico e que dominan os partidos, ¿no? Intensos, que creo que se suele dicir, son equipos moi intensos nas accións. Bueno, ao final si ti levas moitas veces os partidos aos duelos individuais, cando ves que vas a ser superado, pois é complicado, ¿no? Porque deixas en menos unha toda a liña defensiva, entón, bueno, eso acarrea moitas veces que teñas que facer faltas que supoñan tarxeta e desembocará moitas veces en atención a Hugo Losada que pode gañarlle a pelota aí Ander. Controlou, pero marchou de cara a costado dereito da área. Entra na área Hugo Losada, remataba co perna esquerda. Agora Mario quería conectar aí o remate, estorbado. E a pelota que a mantén o Noia, pero perdes esa acción. Rubi Casas que centra, pelota pasada, sae Coque, agarra o balón e xoga rápido, buscando a Porrúa. Que ben se anticipou Xavi porque Porrúa marchaba só. A pelota para Hugo García. Busca Hugo García, Facu Moreira que estaba en fora de xogo, parece que controlou co brazo tamén, pero estaba en posición antirregulamentaria, así que non vale ese envío para Facu. Dame a sensación que para o Estradense é un mal negocio deixar os duelos individuais con Hugo, ¿no? Hugo Losada é un xogador
no traballo de costas é moi complicado, e estamos vendo como moitas veces, pois eso, o Noia tenta atraer para xogar sobre el, e despois pois te atacas, digamos que o defendes correndo cara a túa portería con moitos xogadores. Agora entregou ya Paco o seu porteiro, que ya devolve outra vez. Paco, o veterano, percorrendo moitos kilómetros. Agora caeu Paco, non hai falta, a pelota está dividida, volves a levantar Paco para controlar ese balón, pelexando aí con Óscar. Balón a saque de banda a prol do Noia. Paco que se queixa. Falábamos antes de aspecto disciplinario, pero non vimos moita intensidade no partido de ida, pero aí só hubo 4 cartóns. Así que limitando tamén esas... Sí, bueno, o playoff ao final é outra película, non? Sabes que non te podes ir, evidentemente ningún partido te podes ir, pero sabes que no playoff estás a xogar moito, e sobre todo que se te expulsa no partido de ida xa te perdes o de volta. Move xa pelota o estradense. Estamos a piques de chegar o minuto 25 desta primeira metade. Non se move o marcador no novo Municipal da Estrada. 0-0. A pelota longa, buscaba por rúa, toda a vantaxe aí para a defensa e tamén para Chema, que xoga con Xavi. Pelota para Axel, que vai aí ofrecerse. Move o balón longo, non se entendeu con Hugo Losada. Vantaxe para Ander, que lle deixa a pelota a Coque. Agora que baixa por parte do estradense a recibir a inicial a xogada de Miguel Fernández. Landeira para Óscar. Volve a xogar Landeira con Miguel Fernández. A pelota arriba. Atención a Elías, que lle gaña as costas aí a Hugo. Elías controla a Coca al caño, vai o chan, pero recupérase, protexe ese balón. E a pelota atrás para Porrúa que busca posición de disparo, botoulle mal aí a pelota en última instancia, e a pelota marchou moi por arriba do traveseiro. Pero intentaba outra vez a súa xogada. Sí, marca da casa, como dixeches antes. Ademais, dame a sensación que ves que o va a facer, que cando eres defensor sabes que o va a facer, e ao final o fai, non? Ese cambio de ritmo, ese toqueciño que lle dá un pouco máis longo no derradeiro control antes de disparar, que fai no indetectable moitas veces por defensas. Cuidado nesa saída de balón que recuperou Óscar. Intentaba moverse aí Martiñán, pero acabou perdendo a pelota. Agora quería sair Aldán. Finalmente hai saque de banda pronto Noia. Limitou aí esa contra o estradense. Vai mover Paco. O balón por dentro para Aldán, que se ofreceu aí. Acabou caendo, pero non indica falta o colexado. E recupera Miguel Fernández. Pisa o balón. Busca Martiñán, que vai aí cara ao centro a recoller ese balón. Conduce Raúl. A pelota para Jaichenko, non se entenderon. E saque de banda pro do Noia. Que xoga moi fraccionado, ¿no? Vemos como deixa 3 xogadores casi que descolgados e defende co resto, ¿no? Esa liña de 5 e 2 xogadores, pois válelle para defender e para frear ao estradense. E sobre todo para tamén fraccionar ao estradense, porque ao final se che deixan 3 xogadores descolgados, ao final tes que fraccionarte se non queres quedar, bueno, moi exposto para a transición. A pelota agora longa, sí que atopou a Hugo Losada, que baixa co peito, conduce Hugo Losada, aí rodeado de defensores, a trompicóns, pero acaba marchando. Finalmente chegou Landeira, anticípase Landeira, recuperou, pero marchou a pelota, saque de banda. Mantén a secuencia ofensiva Noia. Sí, sacou petróleo, como se suele decir Hugo. Checa Facu para facer o lanzamento. Finalmente foi córner. Pensaba que saíra a pelota pola banda, pero Facu prepárase para sacar do curruncho. Apartou aí o banderín. Toca Facu, moi pechado. A pelota ao segundo pau. O toque ao segundo pau. Cuidado que volve a pelota cara adentro. E acabou sacando baixo a liña. Creo que foi Brais Vidal.
A pelota superar a Coque por arriba nese remate. E a piques estivo de chegar o gol. Moitos problemas do Noia aí a balón parado, igual que pasara na ida. E o Estradense que lle costa sacar esas pelotas moi pechadas. Sí, que falamos do poderío que ten o Estradense por xogadores, pola envergadura, polos golpeadores e lanzadores que ten, pero Noia, está a crear moitos problemas en toda a eliminatoria o Estradense nas accións a balón parado. E a pelota que tocou foi de lado a lado. E finalmente superou a Coque. Apareceu Brais Vidal aí no segundo pau para afastar o perigo, pero segue insistindo Noia. A pelota para Aldán. Hugo García. Presiona aí Elías. Chega Axel co calcaño para Hugo. Que boa xogada, pero había fora de xogo. Invalidada acción por fora de xogo. Ese gran pase aí co calcaño de Axel. De momento, moi atinadas as defensas aí achicando. Xa houve varias accións de perigo que quedaron en nada por posicións de fora de xogo. Moi parecido, ¿no? Ao final como partido de ida, dá a sensación que lixeiramente máis entonado o Noia, que estáse a xogar máis ao que el quere, pero cuidado con ese erro aí, estuvo a piques de sacar partido Noia. Que había pelota a Ander. Xoga con Miguel Fernández. Insiste o Estradense, male o susto, non quere pegar pelotazos. Agora si Miguel cambiou o xogo de xeito espectacular para Jaichenko, que baixa o balón, dobra Óscar, cuidado con Jaichenko, que busca posición de disparo, lanza, toca Chema con problemas e a pelota acaba en córner. Claro, isto é o que ten, ¿no? Ao final Manuti o que quere é que se saquen de librar esta primeira presión do Noia, porque unha vez que consigue librar esa presión xa acelera o proceso ofensivo moitísimo, e aí con espazos hacia diante, Jaichenko, Porrúa, son xogadores que, bueno, que como vimos son capaces de crear perigo da nada. Pues córner agora a prol do Estradense. O Miguel que lle deixa a Porrúa, que se dirixe cara ese costado esquerdo, vai sacar coa perna esquerda, xe que a pelota irá aberta, hai varios futbolistas no punto de penalti. Cara aí vai o balón a Jaichenko no segundo pau, que toca arriba, cuidado con ese remate de Gamarra, tocou unha defensa, volvelle caer a Jaichenko. Jaichenko que centra, Gamarra que tocou aí en moi mala posición, a pelota acabou en saque de porta. Agora sí move Chema Longo, busca directamente a Hugo Losada. Chegou Miguel Fernández para ceder ya a Coque. Estaba moi só aí Hugo Losada para iniciar esa acción el só. E a pelota que vai na esquerda para Óscar. Jaichenko. Volve cara atrás Jaichenko, perseguido por Paco, que iba agarrando polo brazo, indicou a falta colexado, e outra falta de Paco, bueno, indícalle que agarde para facer o saque, máis ben o colexado, non? Sí. Eu creo que Paco xusto aí. Que o Estradense mellor ten que facer ou aumentar o ritmo de circulación do balón, non? Porque vemos moitas conducións cara atrás, cando mellor, bueno, pois este xogador de cara, pois xogar rápido para esos xiros de xogo, porque volvemos ao mesmo do primeiro partido. A liña de 5 do Noia moitas veces está fixada polos tres xogadores que pon arriba o Estradense. Entón, bueno, o cambio de xogo, se é rápido, vai a topar esas superioridades que ten esos espacios, sobre todo intermedios, unha vez que xires o xogo cara aos famosos cadrados contrarios. Ahora el Violongo, non chegou ninguén. Outra vez hai saque de porta pro Noia. Tomanse un respiro agora os dous equipos, porque a intensidade está a ser tamén alta, como fora no partido de ida. Levamos 32 minutos desta primeira metade. E vai mover Chema. Despraza longo, moi longo. É imposible para chegar. Para Hugo Losada, pelota saque de banda. Favorable o Estradense. E xoga xa Ander con Coque. Llega Faco a presionar, cuidado con Coque que se complica aí, toca Hugo Losada, atención Hugo Losada que pode marcar, a reviravolta, pelota queda morta. Buscaba aí Axel Aldán, finalmente chegaron as axudas os futbolistas do Estradense para tapar aí, porque se complicou e moito Coque. Cuidado agora na saída, que a pelota vai para Gamarra. Vantaxe para Chema que xoga con Xavi.
Jugaba, atención a Brais, que busca ir a incorporación de Jaichenko no segundo pau. Estaba moi lonxe. Le saca Rubi. Balón para Paco. Non hai tregua neste partido. Facu intentaba controlar de costa, se recibe a falta. Xoga xa directamente buscando a Aldán. Aldán que queda totalmente só porque Hugo Losada estaba atando as botas aquí no centro do campo. Aí está Aldán. Chega agora Mario. Aldán que busca posición de centro. Centro, segundo pau. E chega outra vez Brais Vidal no segundo pau para sacar a pelota a córner. Qué secuencia, ¿eh? Sí, están a pasar demasiadas cosas como para analizarlas, ¿no? Es complicado por todo lo que está pasando. Empezaba aquí con este erro de Coque no control, marchou moi longo, estivo a piques de chegar Hugo Losada por nada, ¿eh? Sí. Aí refixose rápido porteiro, sacou a pelota, e despois se achegaron para pechar ese envío de Axel sobre Aldán. No, eu entendo que hai veces que construir coa pelota date moitas ventaxas a posteriori, pero hai uns riscos que ao mellor non se deben tomar, non? Sobre todo cando eres o derradeiro xogador que eres o porteiro. Aí está Aldán, o sacador habitual desde esta banda esquerda no córner. Balón raso, atención, que chegaba Facu, non puido poñer ben o pé, porque chegou aí sen oposición para buscar o remate. Pelota acabou un saque de banda. Sí, esa defensa moi afundida do Estradense, meteron moitos xogadores o Noia na área pequena e, bueno, aparecendo un xogador cun bloqueo e, bueno, por pouco non rematou o Noia, que nas accións de balón parado ten un repertorio. Sí, iba a dicir que están a alternar ben, non? Eses saques moi pechados, agora mete xente o Estradense para evitar eses problemas e alternan cun saque aí cara frontal e a pique se tivo de chegar ao remate. Centro agora que despexa Ander a saque de banda. Está a pasalo mal agora o Estradense nesta secuencia de partido. E o Noia acumulando futbolistas arriba para este saque de banda. Aí vai Paco. Toma carreira Paco, vai meter o balón dentro da área seguramente. Garda Rivas, anda por aí Facu tamén, e o lanzamento de Paco que vai buscando o capitán Rivas, saltaba aí coa cabeza pero non puido chegar, o despexe de Miguel Fernández, chocaron dous futbolistas do Noia, cuidado coa saída do Estradense. Gamarra toca directamente de primeiras para Porrúa, Porrúa levanta a cabeza, incorpórase Elías, tamén Jaichenko, centra Porrúa, pero chegou Hugo García para despexar. Sí, creo que precipítase, ¿no? Porque a vantaxa que tiña posicional perdeu una Jaichenko, entón, bueno, pues encara, ¿no? Ademais, que ten un contra un boísimo, si eles están defendendo casi que estando en vez de chegando, pues aí tes que xogártela. Ademais, eres Porrúa. Pois o córner agora a prol do Estradense. Chega Miguel aí para efectuar o saque en corto, finalmente vai quedar el. Ver por qué solución opta aquí o Estradense. Incorporan sus futbolistas ao remate. Vai sacar aí Migui. A primeiro pau chegaba ao remate. Estorbáronse aí entre Óscar e Ander. E a pelota acabou en saque de porta. Balón pegado a banda para Hugo. Chega por aquí Aldán. Aldán que busca Hugo Losada e vai ser fora de xogo. Estaba pelexando aí pola posición con Ander. E non o dubidou o asistente, ergueu a bandeira. Na nova posición antirregulamentaria pro atacante do Noia. Pero que ben o fixo Noia, como fixou aí Hugo, apareceu dende o lado contrario a Aldán, esa carreira en diagonal moi difícil de detectar e, bueno, moi traballadas as saídas do balón por parte do Noia. Balón de Miguel Fernández longo buscando a Gamarra. Toca Xavi, volve a tocar Xavi, agora coa cabeza para atrás. Balón a poder de Chema. Xoga xa a xiña con Rubi. Pelota outra vez para Xavi. Adianta aí as liñas o Estradense. Chega por Rúa. Envío longo buscando a Hugo Losada.
Están quizáis a abusar moito deses envíos longos a Hugo, está moi só arriba. Sí, pero, bueno, eu creo que non é mala opción porque consiguen fraccionar e xerarlle espazo por diante a Hugo para fixar con ese xogo de costas a Ander, que está a sufrir un defensor moi forte tamén, pero que Hugo, bueno, aí vemos que están cansos os dous pola loita que teñen, e sobre todo porque non corre esos riscos que si está a correr o Estradense, non? En ese inicio co porteiro, a mellor si te están apretando un para un, que o duelo sea na última liña ofensiva, non na última liña defensiva túa. Agora sai o Estradense. Martiñán que xogou de cara con Miguel, este busca por Rúa, pegado na banda. Por Rúa, que vai cara fora, recibe axuda aí Hugo de Xavi, que chega para cruzarse para recuperar a pelota. Busca Aldán, bo control de Aldán, que xoga con Hugo Losada. Aí non fixo ben o control Hugo, que deu a pelota un chisco atrás. E o balón acaba en saque de banda. Mantén a posesión o Noia. Aí quedou mancado. Tarda aí en recuperar quizáis ten que ver un pouco con recuperar o oxígeno, sí, deste todo esforzo que está a facer Hugo Losada. Porque ao mellor ao espazo non se ve moito o que está a traballar, pero como ben decías, en esos duelos individuais de costas, pelota para Aldán, con amago, marcha Aldán de Elías, centra Aldán, e hubo falta sobre Aldán, cometida por Elías, falta perigosa pro Noia, que volven aí a acusar o árbitro pedindo cartón, pero non hai cartón desta volta tampouco. Decía que ben Aldán, xa no primeiro partido foi un pesadelo moitas veces para o Estradense pola súa mobilidade, pero que si vemos como está desenrolarse o partido, vemos como o que buscaba Iván Carril, non? Con esa posición de falso 9, como aparece moitas veces por detrás dos extremos, en esos espacios intermedios que é moi difícil de que persigan os centrais, porque sabe moito de zona e despois, bueno, esa versatilidade que ten para atacar espazos, para xogar ao pé, creo que está a ser do mellorciño xa non só do Noia, senón do partido. A falta de Elías foi dura, Sí. Precisou aí asistencia Aldán, xa se recuperou. E a falta perigosa está aí Facu e tamén Aldán. Vamos ver, porque é unha acción de moito perigo, e máis pro Noia, que está a tirar moito partido destas accións. Pois veremos, porque hai moito xogador metido na área pequena. Agora non quedou ninguén, sempre queda alguén do Estradense para esas contras que tamén sacan con moito perigo, pero agora mesmo están todos dentro da área. Gamarra está no punto de penalti. Mira a Axel, a ver se Paco non vai para dentro e o balón vai fora. Agora xa cambiaron. Agora chegou Jaichenko para deixar a Gamarra para que saia aí a buscar a Axel, en mesmo a Facu, que tamén se coloca aí. Aldán, moi pechado Aldán, o despexe, cae a pelota aí Hugo Losada no frontal da área, cambiou a pelota para a esquerda, baixa outra vez Aldán, quere centrar Aldán, colocou aí Ander, Aldán que protexe, agora chega por Rúa e córner a prol do Noia, segue a secuencia ofensiva do equipo visitante. Apreta o Noia. Estamos xa no treito final, minuto 42 da primeira metade, e o Noia intentando acadar un gol que lle dé a vantaxe outra vez, como acontecera no partido de ida. Na eliminatoria que polo momento está empatada. Aí está o córner, Facu que centra, o primeiro pau, despexe, baixa o balón por Rúa, quere sair por Rúa, presionado aí por Axel, recupera balón Facu, atención a Facu que entra na área, Facu, primeiro pau, quedou coa pelota Coque porque entraba Mario disposto a rematar. Xa o dixemos, o contraataque é perigoso porque é unha das ferramentas máis perigosas que tes, porque pillas ao equipo desorganizado, equipo rival, a contra da contra é todavía peor, ¿no? Porque ti estás expandíndote, eles te presionan e te pillan totalmente o máis desorganizado aínda. Entón, bueno, non pode perder ese tipo de balóns o Estradense nas transicións, senón pode facer moito perigo o Noia. Aí está por Rúa, centra buscando a Gamarra, gañaba as costas Gamarra, pero a pelota iba moi longa e colleu unha chema. Porteiro buscando algún envío longo, xa avanza a súa liña de defensas.
Pelota arriba buscando a Hugo Losada. Cae en esa pelea con Landeira. Non houbo nada. Toca Rubi Casas. Ainda non recuperar a verticalidade de Hugo Losada aí para pelexar por ese envío. E balón para Coque. Volta a reiniciar. Eu insisto nos dous xogadores que ten na base o Estradense, que son os que ten que atopar, porque son donde ten a superioridade tanto na fase de inicio como despois, non? Salvo Rubén ou Raúl, perdón, que é o que sube un pouco máis, é onde ten que buscar aí nestes giros de xogo agora rápidos para atopar eses espazos intermedios para xogar a partires dele. Aí está Elías por dentro, deixa ya o balón a Porrúa pegado na banda. Porrúa que vai cara ao centro, atención ao centro, primeiro pau, vai chegar o gol. E gol! Gol de Jaichenko. Abre a conta o Estradense neses movimentos que pedía Chollas. A pelota co centro de Porrúa. Buscou o seu perfil bo a esquerda, centrou o segundo pau e chegaron Gamarra e tamén Jaichenko. Foi Jaichenko finalmente o que rematou o fondo da rede. Non chegou ao fondo da rede porque sacou a pelota Chema, está protestando. Pero o árbitro viu claro que a pelota rebasou a liña de gol. Aí danse situación de 2 contra 2 e Porrúa, non sei. E no segundo rebate, no primeiro parece que saca Chema. 5 desta primeira metade. Que difícil é defender o centro, non? Eu creo que o centro en destino, porque en orixe, insisto, outra vez na orixe creo que Hugo ten que orientar sí o sí a Porrúa para a súa dereita. Pero, bueno, vimos que o que dicíamos, ¿no? Que ese cambio de ese xiro de xogo, cuidado. Atención ao roubo, Jaichenko busca Gamarra. Touso Chan, Xavi para impedir que a pelota lle chegase ao dianteiro. Balón a saque de banda. Isto comentaba Miguel, que en esos xiros de xogo, cando chega o balón aquí en unha situación de 2 contra 2, eu creo que ten unha superioridade cualitativa o Estradense polo tema de Porrúa. Bueno, ademais Elía que rompe, facilita a fundir ao seu par para dentro, facilita que poida sacar o centro. Bueno, xa sabemos os centros que fai Porrúa, que son medio gol. O balón de Porrúa aí que quería impedir que saíse pola liña de fondo, non puido. Xa estamos no tempo engadido desta primeira metade. Deixa seguir o colexado. Vai sacar Chema. Balón longo. Busca Facu Moreira. Salta coa cabeza Landeira, despexa a pelota. Tocou Gamarra. Balón de Xavi. Recupera outra vez o Estradense. Miguel Fernández xoga de cara para Elías. Os dous de dentro, o que ten que buscar a superioridade que ten por aí con eses dous xogadores, cos 3 xogadores, ao final con Raúl. Xa non lle deu tempo a elaborar unha nova xogada o Estradense, minuto 47, indica Fernández Blanco o final da primeira metade a que chegamos con ese 1-0. Acaba de marcar no minuto 45 Jaichenko e pon por diante o Estradense. Imos facer unha pausa. Volvemos cando vaya a dar inicio a segunda metade dende o novo Municipal da Estrada para eses segundos 45 minutos deste partido de volta da semifinal autonómica polo ascenso a segunda federación. Tempo de lecer no novo Municipal da Estrada neste partido de volta da primeira eliminatoria galega polo ascenso a segunda federación, que polo momento está a gañar o Estradense por 1-0 o Noia. O Estradense estaría un gol por diante logo do empate a uns do partido de ida, e ademais contando con que no caso de que haxa empate despois dunha prórroga sería o Estradense segundo clasificado da temporada regular, o que acadaría o pase a esta final galega. Esta é a primeira das semifinais que se resolve arestora na Estrada. A outra será ás 5 da tarde entre a Sarriana e o Racing Vilalbés. Este era o gol que polo momento deixa a eliminatoria en vantaxe pro Estradense e chegou no minuto 45 Chollas nunha desas accións que demandabas, non? Nesa circulación de balón e xerando esa superioridade pola dereita con Porrúa, que centrou e apareceron ata 2 futbolistas. Creo que eso está traballado. Aí vemos como Elías, unha vez que solta fora, vaise para dividir máis atención
a fundir un pouco aí a Axel, e despois o centro que pon que medio gol, como se soe dicir. Bueno, o gol chegou despois dunha boa primeira metade do Noia e dunha gran secuencia ofensiva, sobre todo a balón parado, meteu en moitos problemas o Estradense. Nese treito de 10 minutos finais da primeira metade a pelota prácticamente non saiu do campo do Estradense e, sin embargo, chegou esa acción illada e ese tanto dun Estradense que tamén tivo moi claras ocasións na primeira parte cada vez que saía con velocidade, non? Sí, eu creo que sinceramente que aos puntos estaba a ser mellor o Noia, non? E sobre todo a través dese xogador número 18 que Aldán, que está a interpretar moi ben todas as situacións que se están a dar, a aparecer xusto no momento preciso, ir tanto ao espazo como sobre todo pues, por diante desos falsos extremos que convertesen case que en dianteiros que son os dous do medio, os dous extremos, bueno, moi ben, non? Ao final o Noia, pero o que vemos é que o Estradense pois tivo pegada e meteu o gol. Bueno, xa temos os 22 protagonistas de volta sobre o céspede, parece que non hai cambios. Xa está todo preparado. Fernández Blanco que vai a subiar. Comeza a segunda metade, 45 minutos por diante aquí na Estrada para coñecer o primeiro finalista galego. O segundo sairá da segunda semifinal que disputan ás 5 da tarde tamén en directo na G2 e a galega.gal a Sarriana e o Racing Vilalbés. Vitoria momentánea da Sarriana por 0-1 despois do partido de ida da semana pasada. Xa está pelota en xogo, atención que quería incorporarse e Gamarra buscaba posición de remate, vai ser cartón amarelo aí para Rivas, que tivo que derrubar o futbolista estradense. Pois interpreta que teñen posibilidade de participar os seus compañeiros, pero ao final unha falta de comunicación. Sí, chocaron aí entre os dous, Rivas que agarra polo brazo a Gamarra. O árbitro resolveu a acción cun cartón amarelo, pero sí que é certo que era o último defensor nesa acción. O último, non sei quen era o outro xogador que quedou aí descolgado, non sei se era Xavi, pero dame de central esquerdo, non me dá a sensación que tivera posibilidades de participar, Eu creo que porque sí. Chocaron os dous aí nese intento de despexe e habilitaron perfectamente a Gamarra, que marchaba con verticalidade cara a portería. Pois se era de cor vermello ese cartón, non creo que se estrenara ninguén. Bueno, en calquera caso, unha falta perigosa aí a prol do estradense, que estivo a piques de tirar partido desa primeira indecisión visitante. Colócase a pelota e Miguel Fernández, quen está aí, tamén está por rúa. Parece unha boa posición para lanzar de xeito directo. Vanse colocar polo momento 3 futbolistas na barreira. Preparanse aí os dous futbolistas do estradense. Parece que está un chisco preto esa barreira, non parece que teña distancia. Imos ver, Miguel Fernández lanza, Miguel Fernández directamente, a pelota moi desviada. Sen perigo. Deixa o corpo un pouco para atrás e o balón sae por riba. Saca xa de porta o estradense intentando sair. Aí tocaba Elías. A pelota. Agora cae a banda esquerda para Óscar. Ofrécese aí Miguel. E a parede con Óscar. E aí ten que tentar o que comentábamos, ¿no? Que Aldán salte liña, que convertase en un dianteiro e que tanto Brais como Miguel pois poidan recibir detrás de Aldán, que como xerou tamén a oportunidade. A pelota que buscaba Óscar para Jaichenko, saiu Rubi para despexar, pero finalmente Jaichenko que move cara a dereita. Aí está Elías, cruzando a divisoria. A mesma secuencia. Buscando aí a liña de fondo Elías, pode centrar Elías, cruzouse Xavi, protexeu Xavi, non chegou a tocar e a pelota saque de porta pro Noia. Cando consegues facer esa secuencia de pases e chega sobre todo na esquerda cara a dereita, Elías é por rúa nesa parella vertical, está a facer sufrir moito a Noia, non? Entón, bueno, é un pouco que debe de buscar o estradense. Aí está ese balón longo de Chema buscando a Hugo Losada, sempre emparellado aí con Ander.
E gañou a partida Ander. Pelota de Jaichenko para Gamarra. Volve gañar aí Gamarra por arriba. Aí está Raúl para Gamarra. Gamarra que quería moverse dentro da área. Chegou o despexe. Recupera o Noia. E volve Óscar López aí meter o pé. Pero o balón acaba saindo a saque de banda. E o que comentábamos na primeira metade, que se Hugo Losada é unha parella de baile complicada, pois pasa o mesmo con Gamarra, como quede tamén en un duelo individual neste tipo de balóns botando, aéreos, que ele está a traballar de costas, pois é moi complicado defenderse un contra un con estes xogadores. Pelota saca pola banda Paco, o despexe longo, chega Landeira para tocar arriba. Aí Raúl que empurrou a Mario para facerse con ese balón. Viu no colexado e foi falta. Pelota favorable o Noia. Aí está xa preparado Rivas. Xoga con Mario. E balón para Xavi. Chega por rúa na presión. Outra vez con Mario, equivócase no control Mario. Brais Vidal que xogaba de primeiras para Gamarra. O despexe de Rubi Casas. E completación Axel. Hugo Losada. Controla Hugo Losada de costas. Xoga de cara. Con Aldán tamén. Hugo Losada. Acaba caendo. Non hai falta. Recuperou o Estradense. Pelota para Coque. Ido Miguel Fernández e Elías. Saindo pola dereita o equipo local. Balón longo, buscando a Gamarra. Vai chegar e venga Gamarra, atención que se planta diante do porteiro. Gamarra remata. Sacou Chema abaixo. Que ocasión para Gamarra, que despiste defensivo do Noia, porque estaba en posición correcta. E marchou diante de Chema, rematou por baixo, sacou o porteiro. Sí, eu creo que a viu tan clara Gamarra que non supo que facer, non. E tamén ese bote que lle dá, imos ver aí o pase, é boísimo. Fíjate que clara Aquí dalle un bote que se lle queda contra él e despois, bueno, opta por golear forte en vez de preciso. Unha mágoa para o Estradense, evidentemente. Ahora era Óscar o que lle quería meter a pelota por abaixo outra vez a Gamarra. Está pasando apuros agora o Noia neste inicio da segunda metade. Pelota no despexe, chega Elías aí na presión. Recupera Brais Vidal. Balón atrás para Coque, volve iniciar o Estradense, que está a monopolizar a posesión nestes primeiros minutos. Landeira outra vez co seu porteiro. Agora está a apertar máis o sol neste inicio da segunda metade. Pode ser un factor tamén o aumento da temperatura, porque a intensidade é grande. Sí, parecese moito, no ao partido que vimos o anterior, a primeira parte da eliminatoria, digamos, salvo que o Noia conseguiron unha reacción a balón parado, pero senteulle moi ben o gol ao Estradense, igual que no partido de ida. E o está a acusar o Noia. E tamén o que dicías, non? Que parece que baixou un pouco ese ritmo. Levamos pouco de primeira metade ou de segunda metade, pero en relación á primeira metade, igual que pasou no primeiro partido, o lle pasou ao Noia. Movendo a pelota Estradense. Brais Vidal para atrás con Miguel Fernández. Cuidado con ese balón dividido. Chega Hugo Losada para presionar. Salvou a situación Miguel. Ander se va con Elías. A recuperación agora de Hugo, que xoga por dentro para Aldán. E chegou Raúl para recuperar a posesión. Sí, estaba moi desasustado, o Estradense. Quedou 3-3 con descolgado, sin ningún xogador na base. Bueno, eu creo que o Estradense tamén ten que xogar co resultado, que vai gañando, que o empate en caso de prórroga favorecelle. Bueno, eu creo que está ben que ataque, pero non debes desprotexerse, sobre todo porque vemos que está a quedarse Aldán tamén, non? Moitas veces descolgado. Move a pelota en liña defensiva Óscar, que progresa pola banda esquerda. Xoga con Raúl Martiñán, de cara atrás con Landeira. Miguel Fernández despraza longo, Miguel Fernández busca a Elías, a pelota vai moi longa, non vai poder chegar. Saque de porta pro Noia.
toda a banda para Elías, non? Vemos como por rúa xa empeza a ser, como se suele decir, un alma libre, non? Que invade moi perigosamente e moi ben feito outros espacios interiores bueno, un calco do que vimos na primeira parte da eliminatoria tamén. Xa está Chema aí coa pelota xunto a El Rivas, pero xoga longo Chema, pero entrega directamente a Miguel Fernández, que recupera a posesión pro Estradense. Por rúa, xoga cara atrás Brais a dereita con Elías, a parede non le saiu, recupera Hugo García, intentaba sair coa pelota pero volve a perder. Balón pro Estradense. Xiros de xogo, é o que necesita, o que precisa, eu creo, o Estradense. Fíxate nesta ocasión Óscar, e se non é Óscar e salta Paco, pois esos espazos interiores da superioridade que ten con Raúl, se descolga, é por onde pode buscar o xogo, creo eu, o Estradense. Aí está Elías, aí temos. Acaba topando aí a Raúl. E aí temos o 2 contra 1. A pelota na esquerda para Jaichenko. Jaichenko dobra a Óscar, balón para Óscar, pode centrar Óscar desde a esquerda, centra primeiro Pau, despecha Rui Casas. Volve controlar Óscar con Miguel, levanta a cabeza Miguel e apóyase atrás en Brais Vidal. Insiste o Estradense, agora movendo a dereita para Elías. Por rúa controla por rúa, pode marchar por rúa, buscaba por dentro a Gamarra, onde chegou a pelota ás mans de Chema. Pero sabemos que por rúa é como un coitelo, cando ten posibilidade de ir para adiante, non é dos que volven para atrás para manter a posesión. Vai buscando sangue, como se suele decir. Agora equivócanse na saída, pero o árbitro dá o saque de banda ao Noia e protesta moito Óscar López. Vai sacar Paco. Xa se preparan os primeiros trocos. Vai entrar Javi Nonoya. E vai marchar Rivas, o capitán, o home que tiña o cartón amarelo. Pois primeiro troco no bando de Iván Carril. Sí, veremos o que fai, eso te vai dicir, porque é un troco ofensivo, xoga xa arriba e Aldán pois descolgase a unha posición, iba a decir máis natural, pero Aldán é quen de abarcar moitísimo campo. Estaba a facelo moi ben, sobre todo na primeira metade. A pelota longa agora para Gamarra, pelexando na banda esquerda, e cuidado que hai unha lea, e chega o árbitro cun cartón amarelo. Non sei se para Paco e outro para Gamarra. Sí, pues, sí, porque se encararon aí, sí, Gamarra seguro. E o futbolista do Noia, pues, penso que sí que puido ser Paco. Unha dobre cartón aí nesa acción. Parece que non vai a maiores. Medra intensidade do partido, porque estamos a piques de chegar a hora de xogo. Falta media hora desta eliminatoria. Só un equipo sairá daqui clasificado. Me parece que tamén houve cartón para Jaichenko. Pois esa media de cartóns pois acaba de superar o colexiado aquí nesta acción con 3. Soe pasar, non? Que na segunda metade sube o ritmo do partido e sube o ritmo dos cartóns tamén. E máis, bueno, pois eso, agora mesmo hai moito en xogo, o cansanzo, xa non chegas igual a esos balóns divididos, e, bueno, e a tensión tamén que xera a nivel emocional un partido destes. Pois móvese xa a pelota, logo desta interrupción, balón dividido, Óscar desde o chanque, toca para Jaichenko. Quería controlar aí Jaichenko, pero marcha a pelota fora. Recupera Noia. O balón dividido. Agora moitas imprecisións, pero aos poucos vai gañando metros o Noia. Sí, aí vemos a Aldán como medio centro definitivamente, que hoy
Javi que aparece aí, Javi Muñoz desde a dereita. Atención a Facu que centra o punto de penalti. Aparece aí Hugo para rematar desde fora da área. Espeta a pelota Miguel Fernández. E o despexe buscando a Gamarra. Moita xente no segundo pau do Noia, evidentemente pola estrutura que ten, que ao final tes unha defensa de 5 que convertes en 3 e o carrileiro chega ao segundo palo. Bueno, ten que estar moi atento o estradense con ese tipo de accións por iso, porque vai ter superioridade numérica no lado oposto polo tema do carrileiro. Pois aí está ese saque de banda. A pelota para Gamarra, pelexando Gamarra aí acaba no chan xunto con Xavi, que non houve falta. Elías baixa co peito. Insiste o estradense moi pegado aí a banda dereita. Non había espazo para asistir aí a Porrúa. Balón a saque de banda. Agora é Axel o que despexa longo. Toca Ander. Gamarra que pelexa. Xavi coa cabeza. Axel de volea. E Javi Muñoz que toca. Atención a Hugo Losada que quere chegar aí. E Landeira que enxoga de cara para ser porteiro. E agora máis balóns longos neste treito do partido. E cargando moita xente na última liña o Noia, non sei se a nivel numérico, a nivel de variante táctica, sobre todo a nivel defensivo, vai ter que modificar algo o estradense. Non sei se xa digo, a estrutura xa propia do sistema, poñendo liña de 5, si carga moitos xogadores, ou unha variante táctica con un xogador que se descolgue e se meta nesa última liña en determinadas situacións. A pelota que saca o estradense, quería chegar Jaichenko, tocou aí pero saiu de banda. Volve a recuperar o Noia. Vamos xa no minuto 60. Estradense 1, Noia 0. Noia precisa un gol para manterse con vida na eliminatoria. A pelota de Miguel Fernández, perde con Javi Muñoz. A recuperación Axel que movía aí a pelota. Que acaba recibindo falta de Brais Vidal. Outra acción a balón parado a prol do Noia. Unha falta dura, Pois agora non houbo cartón. Están a reclamar o colexiado os futbolistas do Noia. Xa se prepara Aldán para efectuar o lanzamento. Pareceu máis en directo. Co repertorio que ten a balón parado, pois... Sí, agora chega tamén Facu, pois temos aí un zurdo, un destro para efectuar o lanzamento. Sobre todo porque a liña ten moi adiantada, non? A mellor un desmarque a ese espazo libre que hai preto do primeiro pau, pois aí vemos como hai movimento. Desmárcase Facu Moreira cara a dereita, pero finalmente saca o segundo pau. Atención o remate que podía chegar, pero había fora de xogo. Tirou ben a liña o estradense. En todo caso chegaba Landeira aí para despexar, pero a xogada estaba invalidada por fora de xogo. Moita coordinación hai que ter nesa acción. Ten que estar moi traballado para iso, para facer que incurran en fora de xogo nunha acción que é moi perigosa se non sae. É moi perigosa se non sae. Aí temos a repetición. Pois non sei. O futbolista que entra máis pola esquerda, pode ser que estivese. Sí, pero non sei se fora para el, si ia para el balón. A pelota dividida. Vantaxe para Paco que protexe. El saque de banda pro Noia. Vai sacar Paco. Buscando a Facu. Pelota para Miguel Fernández que deixa para Porrúa. Porrúa que controla. Avanza Porrúa. Chega Axel para defendelo aí. Balón para Elías. Elías pegado na dereita. Marcha de Elías de Hugo. Atención Elías que centra. O deixa pelota para Jaichenko. Remate abaixo. Saca Chema. Óscar López que chega en segunda opción. Remata desviado. Outra clarísima. A prol do estradense, o remate de Jaichenko abaixo, topou con Chema. No, volvendo ao mesmo, fíxate cale a xogada que se dá. O sea, ao final o balón chega fora, donde nesa banda dereita está a ter superioridade, que ven aí o deixa pasar Raúl, e a de Jaichenko, pois con que fora a un lado, eu creo que hubiera sido gol, porque Chema está realmente vendido aí. Sí, fixo moi ben Elías con ese cano a Hugo.
Despois Raúl Martiñán, que deixou pasar o balón de xeito espectacular, e Jaichenko, quizáis por asegurar o remate entre os tres paus, topou con Chema. Cuidado que chega outra por Rúa, na dereita por Rúa, atención o remate, abaixo Chema. Parada de Chema que está a salvar o seu equipo. Sí. Si dicimos que na primeira eliminatoria non estivo do todo afortunado nesa acción do gol, agora leva esas dúas que foron clarísimas por parte do Estradense. Está para sentenciar o partido de eliminatoria o Estradense. Sí, está nestes minutos apertando, buscando o segundo gol que deixaría xa cousa moi complicada pro Noia. Pero polo momento Chema sostén con vida os seus. Chega Miguel Fernández para efectuar o saque dentro do Curruncho. Por Rúa que se ofrece. Subía o colexiado. O lanzamento de Miguel Fernández, o primeiro pau, non entraba ninguén aí, despexou Rubi. Aldán de costas, dentro da área, cuidado aí, nesa saída de balón, acaba indicando falta o colexiado. Salva a situación o Noia. Salva o empurre que está a ter o Estradense, que está a pasar polos mellores momentos do partido e casi que da eliminatoria, non? Porque agora sí que está a ser superior, moi superior ao Noia neste trito de partido. Volve a controlar a pelota equipo local. Está agobiando Noia. Balón centro a área, atención Raúl, non chega o remate. Parou Chema que saca rápido. Quiere librarse desta presión o Noia. Paco xogou para Javi Muiño, que se movía aí. Un semierro, perdeu a pelota, despexou Landeira. E o despexe convírtese nun pase para Elías. Imos ver se chega, chegou Elías. Evita que saia e xoga atrás con Porrúa. Cuidado con Porrúa. Vai cara adentro, agora si Axel tiña claro que ia facer Porrúa, pero tivo que recorrer a falta para paralo. No, sabes que o vai facer? O problema é frealo. Entón, bueno, a mellor tes que coller unha orientación corporal un pouco máis cara a súa esquerda para obligarlle a ir á dereita, pero, bueno, isto estamos a dicir dende aquí e despois chegas aí e Porrúa, pois, bueno, faiche iso e saca o perigo. Insisto, cada vez que o Estradense saca o balón da esquerda á dereita, os duelos de Axel e de Hugo están a sair perdedores contra Elías e Porrúa, e aí está a vía que ten que tapar o equipo de Iván Carril. Pode ser no Orise, orientando para que non poida haber ese xiro de xogo, posicións intermedias asustando para que non se xire o xogo para aí, ou en destino que se xa co outros dos xogadores que se sanquen de orientar ben aos dos xogadores da banda dereita do Estradense, porque están a ser superiores. Bueno, pois ollo con este saque de falta moi perigoso. Esa Porrúa que ergue as mans, pelota ao segundo pau, chega Ander, toca Ander coa cabeza. Estivo a piques de saír esa xogada, Ander outra vez, pasa por abaixo, Óscar López que remata de segundas. Parou na Chema, outra dobre parada de Chema. Logo dunha nova acción de perigo do Estradense, que agora sí moveu a pelota como quixo dentro da área. Sí, ahora está no seu momento, o Estradense ten que aproveitalo, sobre todo porque hai unha cousa que está deixando moitos xogadores. Vai Porrúa, madre mía. Está Porrúa que xogadón aí pola dereita, sacou o centro pero non lle chegou a Gamarra. Recupera o Noia que achica como pode. Quería sair Mario pero non pode. Raúl Martiñán recupera, atención Gamarra dentro da área, quere marchar Gamarra, penalti sobre Gamarra. E aí pode chegar o premio a este acoso do Estradense nos últimos minutos. Chegou antes Gamarra que Xavi. E Xavi, non sei, a súa gesticulación non protesta moito, imos ver agora na repetición. O balón vai por dentro da área, Gamarra que chega antes, toca. Non dá a sensación de que toque o balón o Miguel, o Xavi que diga. Sabes moitas veces polos xogadores, non? Se non protestan, que, bueno, equivoqueime. O que ben decías, Miguel, é consecuencia do que está a empuxar o Estradense, que está a ser moi superior neste treito de partido, nesta segunda metade, e veremos se se traduce no 2-0. Bueno, pois Gamarra, que xa lle metera 2 goles de penalti o Noia na xornada 26ª. No Julio Mato, pois ten outra ocasión
de marcar agora no partido de volta da semifinal polo ascenso. Aí está, diante da pelota, vai golpear con perna esquerda. Baixo paus Chema, tira Gamarra, gol! Gol de Gamarra, gol do Estradense, o 2-0, 2 goles de renda pro equipo local, que ademais sería favorecido do empate. E as cousas xa moi complicadas pro Noia, sobre todo porque estamos vendo que agora o Estradense está xogando prácticamente a prazer. Sí, ten que facer 3 goles para levarse a eliminatoria, pero, bueno, mudou moito a cara ao partido a partir do gol do Estradense. É un equipo que, como se poña por diante, pois, bueno, é dos equipos que cando vai por diante vai sempre vento a favor. Hai equipos que non lle senta tan ben a veces adiantarse no marcador, pero o Estradense é todo o contrario, ¿no? Ademais, bueno, a nivel táctico, vaya penalti que tira Gamarra, a nivel táctico eu creo que está moito mellor asustado, pero insistía, tiña que meter este segundo gol porque está deixando moita xente descolgada o Noia. Que pasa se deixa xente descolgada? Que ao final un equipo que combina tamén como Estradense, que ten duelos individuais moitas veces que está a buscar o Noia, sobre todo pola banda dereita, pois sácate moito peligro, que é o que pasou ao final, pois rematou nesta ocasión que foi gol. Pois golpeou Gamarra con moitísima confianza, con potencia a media altura, venceuse Chema, que estivo parando todo nos últimos minutos, pero xa co lanzamento dos 11 metros non puido. 2-0. Gaño Estradense no novo municipal, estaría máis preto desa final do cadro galego polo ascenso a segunda federación. Outra eliminatoria que bueno, que poden pasar moitas cousas tamén. Na de Sarria e o Vilalbés, que eu creo que é un equipo moi complicado, Vilalbés, que seguro que lle vai facer fronte a Sarriana, e veremos cales son os dous equipos que chegan a esa fase final. Estámonos anticipando, pero este lunes pasado coñecemos polo sorteo que se fixo na federación que unha vez que un equipo galego gañe estas eliminatorias e a final das vindeiras semanas vaise cruzar co campeón do grupo 13 das eliminatorias, mellor dito, do grupo 13, que é o grupo murciano. Así que xa coñecemos o camiño que tería que seguir, ou sexa Estradense, ou sexa Noia, ou sexa Sarriana, ou sexa Vilalbés. O equipo, un destes 4 equipos vai estar nesa eliminatoria final polo ascenso, que esa si é a final contra o gañador do grupo murciano, no que están xogando Cieza, o Molinense, o Santomera e o Pulpileño, que quedou sexto, porque o quinto foi o Águilas B. E o Águilas é un equipo de segunda federación. Exacto, temos o equipo en segunda federación e non pode xogar ese playoff. Bueno, viaxe longo, para un equipo de terceira división. Sí, xa digo eu que podían facelo por proximidade, non? Porque un equipo de terceira división supón un gasto enorme, non? Ir a xogar unha eliminatoria ata Murcia, tan lonxe. Cuidado a Facu que saca o primeiro pau, o remate. Chegaron 2 futbolistas para rematar, pero ningún deles foi quen de atinar, que foi Mario. O último que golpeou. E a pelota saque de porta, perigo aí nesa acción a balón parado do Noia, que precisa un gol para meterse no partido. Todos os xeitos, eu creo que o Estradense tampouco pode despistarse, non? Porque ao final o 2-0 é un resultado evidentemente que mellor que un 0, por suposto, pero que é un resultado moitas veces enganoso para os xogadores, porque métete un gol e despois nos derradeiros minutos vente o medo. Pois creo que foi Javi Muiño que golpeou no primeiro pau e chegaba Mario no segundo, non puido rematar. Aí vai Mella. En cambio, no equipo local vai entrar Mella en sustitución do autor do segundo tanto, de Gamarra. Ten que haber doble troco, senón... Entra tamén Fuentes. Fuentes que entrará no sitio de que abandona Gamarra, e despois falta un que saiu por Mella. Imos ver cal é o que... Saberemos quen foi o xogador substituto. Raúl parece, non? Que non vexo a Raúl, non vimos aí. Non está Raúl. Sai Raúl. Sí. Efectivamente, Raúl Martiñán, outro home substituído.
Sí. Pues dobre sustitución no estradense. Claro, non me pegaba a mi mella de dianteiro centro. A pelota aí que lle cae a Hugo García. Quere iniciar o Noia un novo ataque. Axel perde a pelota. Atención a recuperación do estradense por Rúa. Por Rúa con Jaichenko. Jaichenko na frontal. Podes mover Jaichenko. Está moi só. Jaichenko que remata. A pelota sai mordida directamente ás mans de Chema. Non renuncia a buscar o terceiro estradense. Vai a cambios tamén vos que ten no seu plantel o estradense, non? Porque ao final Mella é un xogadorazo para a categoría, igual que Fuentes. Bueno, plantillas que por algo están onde están, non? Tens que ter unha plantilla boa e longa para chegar a este playoff. Bueno, pois aí está movendo a pelota estradense. Agora reforzado aí con Mella, que xa entraba no partido de ida como refresco. E a pelota de primeiras buscando arriba Fuentes. Protexe Xavi, sae Chema, recupera o Noia. E aí está Hugo Losada. Nos últimos minutos non entrou moito en xogo Hugo Losada. O Noia estivo metido defendendo no seu campo. Sí, tamén creo que ten que ver co cambio de posición de Aldán, que estaba a darlle moito. Mira Fuentes, que velocidade. Fuentes, chegou Fuentes antes que Xavi. Falta de Xavi e agora ve cartón Xavi. Que antes fixo unha falta pola que se lle pediu o cartón e non o viu. Pois agora sí, cartón amarelo para Xavi. Superados os centrais do Noia. Sí, porque agora empeza a haber máis espazos e bueno, xusto este xogador ao espazo é perigosísimo e veremos. Espera que vai haber agora un triplo cambio. Paco. Van a entrar Marcelo, Pi e Iker. Marcha Paco. Marcha Hugo García. Va. Piñeiro, Iker, dianteiros. Veremos como... Bueno, dianteiros, atacantes, veremos como estructura todo isto. Por o momento ten fai un triplo cambio defendendo unha acción na balón parado, que é unha cousa que habitualmente non se fai. Bueno, ao final Piñeiro e Iker sobre todo teñen envergadura para defender este tipo de accións, pero dame a sensación que a ver como reestructura todo é o que tiña que facer, non? Tamén Iván, por o momento no que estamos no partido ten que axitar a árbore. No envío de por Rúa moi pechado, segundo pau, non chegou Landeira, saque de porta pro Noia. Aí vemos como fai 4-4-2, parece, non? Non sei se... Bueno, por o momento no Noia é prácticamente unha liña de 4 dianteiros. O 4-2-4. Vamos ver como se acomodan. Porque están aí Pi, pero tamén está Hugo Losada. Está tamén Iker e Javi Muiño, pois Javi vai Muiño con todo xa. Sí. Na dereita a emparellarse cos centrais, que evidentemente que algún dos medios ten que descender para, por lo menos para ter esa superioridade numérica que non ten por que non tela, que ao final va gañando o Estradense. Unha pelota dividida. Ele xa vai Iker, atención que chega aí Marcos Piñeiro, Pi. Vai buscar a segundo pau, incorporación de Hugo Losada. Hugo Losada que baixa a pelota, atención Hugo Losada. Deixa atrás para Facu, remate de Facu arriba. A ocasión agora do Noia, que acumula xogadores e agora saiu moi ben a contra. Sí, é o que che dicía, que ao final tes moitos xogadores na última liña, como algún dos teus xogadores defensivos non este atento, podes correr moito perigo. E vamos a Facu que creo que está a xogar de lateral esquerdo e xogou nesta eliminatoria de carrileiro, xogou de extremo esquerdo, agora está de lateral. Bueno, incluso creo que en algún treito do primeiro partido xogou por dentro, cando tiña o balón o Noia. Bueno, xogador polivalente. En xeral os xogadores que utiliza Iván Carril, se non eran polivalentes, está a obligarlle a ser. O saque de banda de Óscar López, buscando pola esquerda aí o seu dianteiro Fuentes. A pelota que volve a sair pola banda, volve a favorecer o Estradense.
Agora quere frear un pouco eses ímpetus do Noia. Agora demorando un chisco o saque. Xa non suben tantos futbolistas estradenses. O lanzamento dentro da área. Pelexaba Jaichenko, despeche de Javi. Balón para Marcos Piñeiro, que despecha Longo. Busca aí esa incorporación de Iker. Acaba saindo pola banda, queda mancado Iker. Recibiu aí un golpe, xa se levanta. Saca Marcelo. A pelota de Piñeiro, prolongaba Iker buscando a Javi Muiño. A pelota saque de banda, outra vez pro Noia, insiste. Ganando yardas. Vamos no minuto 79, tempo aínda ten o equipo noies. Rubi Casas que centra e recibiu aí a falta. Entrada a destempo. E vai ser tamén cartón amarelo. Quedou mancado o futbolista do Estradense. Vai agardar que se levante. Fuentes. Pues hai cartón aí para Fuentes. Outra acción a balón parado. Aí está Facu, tamén está Aldán. Agora moitos homes altos aí a busca do remate. Ver quen saca, Facu. Balón pechado, atención, o primeiro pau, remate de Javi Muiño. Saiulle moi elevado e directamente ás mans de Coque. Pero finalizando esas accións a balón parado Noia. O problema está a ser a falta de puntería. Balón longo. Dado que ahora pode gañar Mella esa posesión. Pelota saque de banda. Mella último en tocar. Pelota que favorece o Noia. E vai haber outra vez substitucións agora por parte do Estradense. Vai Juanín. Juanín e Sergio Prieto. Por Rúa. Marcha por Rúa. Y Elías, ¿no? Creo. Sí, Elías tamén. As outras dúas substitucións, os homes da banda dereita do Estradense que deixan o seu posto. Vai Jaichenko para a banda dereita. Cuidado. Pelota longa, aí está Javi Muiño que quería baixala, chegou Landeira para despexar, protesta Landeira por un posible fora de xogo, pero non había esa posición antirregulamentaria, así que será córner. Veremos como reestructura, ¿no? Porque si aí segue Juanín a falar con seus compañeiros. Agora polo momento toca defender un córner. Así que a emparellarse. Siguen pasando os minutos, estamos no 82, gaño Estradense por 2-0. Pelota de Aldán, moi pasada, sae cos puños Coque. Facu Moreira que salva a posesión. Busca Aldán, chegou aí Fuentes na presión. E o balón que acaba saindo. Non, acaba sendo falta a prol do Noia. Vai haber outra acción a balón parado. Pois unha falta tonta, como se suele decir, ¿no? Porque ao final un xogador de costas saca unha falta perigosísima para o Noia. Insisto que o Noia non baixou os brazos, se mete un gol agora, queda moito partido, aínda. Parece que non, pero entre o desconto e os minutos que quedan pode pasar calquera cousa se o Noia quen de meter un gol. Bueno, pues esa falta cometida por Sergio Prieto, un dos xogadores que acaban de entrar. E toca Aldán, atención, moi pechado, buscaba o remate Piñeiro, Iker, aí está Pi, de costas, deixa de cara, atención Marcelo, remata, parou Coque abaixo, ocasión clara do Noia que tivo aí para reducir diferenzas, a pelota quedou aí, clara pro remate, clarísima ocasión, saiulle moi centrado, deixou de cara Piñeiro para Marcelo,
E o lateral que rematou abaixo, parou Coque. Move xa a pelota estradense. A recuperación de Hugo Losada. Conducía aí, quería sair el ca pelota. Recuperou Brais. Quería buscar o centro. O rexeitamento que marcha a saque de banda. Vemos definitivamente como Jaichenko segue aquí na esquerda e Fuentes o que se foi á dereita para deixar a Juanín arriba. O que dicíamos de Mella, ¿no? Que ao final son xogadores dun nivel moi alto e falábamos dos trocos que iban a ser importantes, pois aquí o estamos a ver, sobre todo en momento crucial como este. Pois ainda chega outro troco, Nonoya, marcha Axel e entra Izan. Ahí está ese saque de banda de Óscar López, buscando dentro da área. Toca Jaichenko, ahora Miguel Fernández, otra vez para Jaichenko, protege Jaichenko, chega Marcelo na pelexa. E finalmente será córner pro do estradense. O equipo local defendéndose aí co balón e pisando área rival. Sí. Aí está esa acción ofensiva. A pelota que vai o primeiro pau. Caella Jaichenko. Protege Jaichenko. Pisa o balón. Aí está. Intentando sacar o centro. Finalmente chegou o despexe de Izan. Futbolista que acaba de ingresar ao terreo de xogo. Facu Moreira. Buscaba longo para Iker, non puido controlar. Agora a recuperación, pelexaba Juanín polo balón. De costas a Juanín, é un especialista. Sergio Prieto, que intenta despexar. O saque de banda favorece o estradense. 5 minutos para o 4 minutos para o 90 e parece que ten controlado, ¿no? O partido estradense. Non está a sufrir e sobre todo está a ter moitos xogadores detrás da pelota moitas veces que para que non lle corra o Noia. A pelota longa non pudo manter a posesión. Agora Aldán pegado na esquerda, buscaba longo Hugo Losada que conduce, protexe a pelota Hugo Losada, quere marchar aí da entrada de Ander. Finalmente chegou o despexe, pero cae a Facu Moreira que xira sobre si mesmo. Pelota na esquerda para Aldán que centra, atención a pelota, primeiro pau, pique, non chegou o remate. Miguel Fernández que despexaba. Balón finalmente pelexaba aí Juanín, pero non puido baixalo. Facu Moreira rodeado de rivais. Descarga aí a pelota para Izan. Aldán que quere centrar. Toca ya pelota Fuentes. Vuelve Aldán. Facu Moreira atrás con Xavi. Aí está a pelota ya outra vez para Facu Moreira. Juanín que quería xogar de cara e recupera outra vez o Noia. Acábase o tempo. O equipo de Iván Carril. Aldán, atención, xogaba de cara a esquerda con Marcos Piñeiro que estaba en fora de xogo. Así que non vale esa acción. Non se lle pode achacar nada, Noia, está a intentalo cun 2-0 e bueno, tamén Iván Carril a modificar, non? A tentar, pois eso, como se suele dicir, asitar o árbore para que pasen cousas, cargando máis xogadores, porque ao final Piñeiro, bueno, aínda que ocupa unha posición no medio campo en fase defensiva, pois despois tira para arriba, pero bueno, tamén o estradense é un equipo veterán, solvente a nivel defensivo. Non está quen de materializar en gol, ¿no? O Noia, os seus achegamentos. A pelota de Chema, xoga con Rubi Casas, que conduce aí. Busca Javi Muiño, protexe Óscar López. Javi Muiño é último en tocar o balón. Pelota a favor do estradense. Minuto 88 e medio. Sigue o 2-0. Óscar, ¿no? Que non contábamos con él na eliminatoria, ao final está a ter moita importancia, ¿no? E un papel moi bo na eliminatoria e
sabemos que Caraval non se recuperou, bueno, moi ben cumplindo moi ben a súa labor, Óscar. Atención a esa pelota que recupera Aldán, xoga co seu porteiro Chema, longo buscando os seus dianteiros, protexe Pi, toca Iker, baixa balón Pi, ten pola esquerda Hugo Losada, busca Hugo Losada, atención a ver se lle chega, que ben defendeu aí Sergio Prieto porque non vía por onde estaba Hugo Losada. Al final conseguiu despexar a pelota, saque de banda. Insiste Onolla, acábase o tempo. Medio minuto máis la prolongación e o que falta por xogarse no novo Municipal da Estrada. Tería que acadar 2 goles Onolla neste intervalo para forzar a prórroga. Se non o consigue, o Estrense estará na final galega. Pelota para Aldán. Ten agora Aldán a quen pasarlle a pelota, hai moito dianteiro aí. E finalmente Rubi Casas que perde a posesión. Saque de banda pro Estradense. Cambio do Estradense, retira segundo Jaichenko, entra no seu lugar por 5 Brais Calvo. Pois último cambio no Estradense, marcha Jaichenko, autor do 1-0. E entra Brais Calvo. E con isto chegamos xa ao minuto 90. Vamos no tempo engadido. Brais Calvo, xogador con unha calidade técnica exquisita e, bueno, que vai disfrutar destes minutos do playoff, bueno, en posición centrada. O balón dividido, atención que pelexaba Javi Muiño, chega Brais Vidal. Xa incrustado aí na defensa, como acontecera no partido de ida. Agora entra Brais Calvo no centro do campo a disputar este tempo de prolongación. Quería combinar Iker con Pi, saílle moi longo, pelota a favor do Estradense en saque de banda. Agora, lógicamente, non hai presa. Poñer o balón en circulación. Presiona moi alto Noia, non quere que esa pelota saia de aí. Javi Muiño que saltaba coa cabeza. Chega Aldán, finalmente marcha a pelota. Juanín que quería facer rápido ese saque, pero vai deixar para que saque Óscar. Xa levamos gastados 2 minutos da prolongación. Mantense o 2-0, goles de Jaichenko, último minuto da primeira parte, e de Gamarra de penalti. Pelota aquí a Pramella, chegou Marcelo, recupera posesión, Xavi. Move para Izan. Cruza divisoria. Atención que se lle ofrece aí Iker. Pelota vai para Iker. Chegou antes Landeira, toca Landeira, balón a córner. Vai ter a ocasión aquí a balón parado porque, bueno, entre que ten bons lanzadores e vai saca en curto. Aí está Facu Moreira, pega o primeiro pau, despexa Ander, potente. Pelota para Aldán. Cuidado que chega aí Juanín para roubar o balón. Juanín que xoga directamente cara a Fuentes. Fuentes que gaña aí a batalla con Izan. Vai protexer a pelota, vai a levar o Curruncho. Aí chega a presión. E a pelota saque de banda pro Noia. Cuidado que recupera aí o Estradense. A pelota para Brais Calvo. Deixa con Juanín. Agora mantendo a posesión o Estradense moi lonxe da súa portería. Brais Calvo. Chegou aí cara a liña de fondo. Juanín, atención, Juanín dentro da área. Quería controlar a pelota. E vai ser córner. Non creo que engada moito colexiado. Primeiro porque xa está todo vendido, non? Como se suele decir, tampouco, bueno, hubo trocos, pero bueno, creo que xa o que poda acontecer xa non ten moito sentido. Pois están ali Brais Calvo para efectuar o saque. Parece que pode ser en curto. No, vai sacar a pelota cara dentro da área. Aí está, pelota primeiro pau, tocou Aldán.
ese balón solto, Mella non puido baixar ese balón, vai ser saque de portería e indica o colexiado final do partido no novo municipal da Estrada. Club Deportivo Estradense 2, goles de Jaichenko e Gamarra. Club de Fútbol Noia 0. O Estradense, Chollas, estará na final e hai invasión de campo. Sí, sí. Bueno, eu creo que ao final pois supo xestionar ben a eliminatoria. Pasou por momentos, sobre todo nas primeiras partes dos dous partidos, pasou por momentos complicados, pero un equipo afeito, un equipo con moito xogador veterán, xestionou moi ben esos momentos e aproveitou moi ben os seus momentos, ¿no? Sobre todo neste segunda eliminatoria, na segunda metade, que foi moi superior, e con ese 1-0 supo xestionar o partido e ter ocasións para poñerse máis por diante todavía aínda, pero eu creo que tamén o Noia fixe un papel excepcional e non tivo sorte nos seus momentos, e o Estradense sí, e por iso pois pasa a seguinte eliminatoria. O Estradense comezaba esta fase galega do play-off como teórico favorito grazas ao segundo posto na Liga regular, na que estivo pelexando mesmo polo ascenso directo coa Unión Deportiva Ourense, e por fin desfai esa igualada con Noia que levaba nos 3 partidos anteriores que remataran con empate. Hoxe non foi así e o Estradense acadou ese triunfo por 2-0. Foi chave ese primeiro tanto no minuto 45, cando quizáis mellor estaba o Noia no partido, que estaba dominando, estaba creando ocasións. Sí. E chegaba ese tanto de Jaichenko que mandaba o descanso a eliminatoria prol do equipo local, e xa na segunda metade foi todo máis sinxelo. Sí, no, sobre todo por o que comentamos, ¿no? Que o gol foi nun momento moi complicado a nivel emocional, ¿no? para o Noia, que estivo moi ben a primeira metade, e temes un gol xusto antes de ir ao tempo de lecer, e aí pois a cabeza daslle moitas voltas ao gol, a eliminatoria, a todo o test, e xestionou moi ben tamén o Estradense a nivel xa non de xogo, senón emocional, ese aspecto de meter o gol e sair a segunda metade super enchufados, e creo que aí foi moi superior o Estradense, xestionou moi ben. Non tivo sorte nos seus momentos o Noia, e, bueno, en eliminatorias a 2 partidos, pois o marca, ¿no? O desenlace que vimos ao final. Bueno, a eliminatoria foi unha auténtica festa nos 2 partidos. Estamos a ver unhas imaxes de celebración, pero que o Noia trouxo moitísimos afeccionados tamén a este partido de volta. Queda eliminado desta pelexa polo ascenso a segunda federación logo dunha eliminatoria disputada o cadro noiés, que entraba como quinto clasificado na última xornada da fase regular logo dunha trayectoria de 4 vitorias nos 4 últimos partidos desa temporada regular. Un equipo que chegaba en forma, pero foi superado polo Estradense, segundo clasificado, celebra ademais o seu centenario este ano, e que pois leva todas as papeletas para facer unha gran trayectoria. Agora agarda rival a segunda semifinal polo ascenso, que será ás 5 desta tarde, o partido de volta que veremos tamén a G2 e a Galega.gal entre a Sarriana e o Racing Vilalbés. No partido de ida na Magdalena gañara a Sarriana por 0-1. Pois con estas imaxes de celebración imos ir despedindo. Manuel Osada, Chollas, moitas grazas. Moitas grazas a vos. Isto non acaba aquí, porque hai anunciado unha festa, hai comida e despois haberá festa pola tarde. Dicía o presidente do Estradense, Toño Camba, que si o Estradense avanzaba era festa pola vitoria, se non avanzaba era festa de fin de temporada. O caso é celebrar, e xa vemos que na Estrada están celebrando por todo alto. Son o primeiro equipo galego clasificado para a final polo ascenso a segunda federación no seu cadro galego. Pois nada máis, imos despedindo, lembrando ese 2-0 a prol do Estradense cos goles de Jaichenko e Gamarra. Pasen vostedes, moi boa tarde.